observación nocturna debería perderse. Contámosvos que ten de especial. Pero, que son as alineacións planetarias? Falamos cos nosos expertos na materia. Conectamos co Centro Astronómico de Trevinca. Antes de nada, cabe destacar a alineación planetaria, non estrictamente un fenómeno astronómico, máis ben constitúe un efecto visual que pode verse dende a Terra. A súa explicación é sinxela. Os planetas do noso sistema solar orbitan ao redor do Sol, seguindo unha regla fundamental, que é manterse na trayectoria marcada pola forza gravitatoria da nosa estrela. Este percorrido pode observarse como unha liña imaginaria elíptica. A ilusión óptica dende a nosa Terra, perspectiva terrestre, fai que pareza que están nesta liña, aínda que non están aliñados, senón que se atopan nun sector cercano. As alineacións planetarias son máis común cando nelas están implicados hasta 6 planetas, como sucederá en xaneiro e agosto. En cambio, se falamos de que se alinean os outros 7 planetas vistos desde a Terra, a cousa cambia. Isto ocorrerá o 28 de febreiro de 2025 e non volverá a ter lugar ata o ano 2492, segundo indicou a doutora Mónica W. Blanco Cardeas, astrofísica e divulgadora científica. Quenes creen na sorte e se interesan pola astroloxía pensan que pode presaxiar eventos positivos. A evidencia demostra que a posición dos corpos celestes non afecta a vida dos seres humanos, pero non deixa de ser interesante a oportunidade de poder desfrutar da beleza do cosmos. Conectamos coas nosas reporteiras que se atopan na estación de Cabeza de Manzaneda. Ola, estamos desde Cabeza de Manzaneda. Haberá 3 alineacións planetarias durante o 2025. A primeira será visible o 21 de xaneiro e mostrará Venus, Saturno e Xúpiter no alto, Marte no oeste e Urano e Neptuno tamén estarán, pero non será necesitario un telescopio para velos. Ola, son Enar. Estou transmitindo desde Cabeza de Manzaneda. Fai un frío